Pois moi bons días a todos, benvidos a esta roda de prensa onde vamos a presentar pois, esa fase previa do Campeonato de España de Clubes de Fútbol Sala nas categorías Benxamín femenino e infantil masculino. Agradecer a guía presencia dos medios de comunicación, a presencia de Pablo Prieto, presidente da Real Federación Galega de Fútbol, a presencia de Abraham Yáñez, o delegado territorial da Federación Galega de Fútbol, e o coordinador da base do Parrulo, Adrián González. Gracias a todos. E dicir que, bueno, que a organización deste Campeonato de España corresponde á Real Federación Española de Fútbol, a Real Federación Galega de Fútbol, a Fundación Gadesports, o Parrulo, e a colaboración, por suposto, do Concello de Ferrol. As datas deste campeonato, desta fase previa, serán venres 30 de maio, sábado 31 de maio e domingo 1 de xuño. O lugar vai a ser o pabillón polideportivo da Malata e os horarios serán, pois, tendremos 7 encontros en total. O venres haberá un encontro ás 5:30 e outro ás 9. O sábado iremos pola mañán ás 12 un encontro e pola tarde ás 6 e ás 5:30, e o domingo habrá un encontro ás 10 e outro ás 11:30. Os equipos participantes en este campeonato, recordar que temos dúas categorías, unha categoría infantil masculina. Como anfitrión, pois estará o equipo PRIN o Parrulo. Despois teremos o Inagrup elegido de Andalucía, o Tudelano Rivera de Navarra e a Escola Deportiva Casareña de Extremadura. E na categoría Benxamín femenino tenemos dous equipos, un día de Fútbol Sala Diagonal de Madrid, un anfitrión que sería o Housefulness Gadesport o Parrulo. Pola miña parte, pouco máis que contar, simplemente deixar que o presidente da Federación Galega pois dé un poquinho máis datos máis concretos deste campeonato e, sobre todo, pois do que significa tamén este campeonato, tanto para a Federación Galega como para a delegación local e como para un equipo como Parrulo Ferrol. Pablo, cando queiras. Bueno, pues, bons días a todos e todas. Bueno, para a Real Federación Galega de Fútbol todo un evento moi importante, sobre todo por un concello como o Concello de Ferrol, porque demostra a súa aposta polo deporte e a súa aposta polos eventos deportivos que de alguna forma traen unha repercusión tamén para a cidade. Tamén agradecer neste caso ao Parrulo Ferrol a través da súa Fundación Gadesport por acoller esta fase previa que se vai celebrar nun polideportivo que respira fútbol sala polos 4 costados e, sobre todo, un campeonato de España na fase previa onde estarán as mellores canteiras de España, tanto na categoría sub-14, neste caso, como sub-14 masculina, como sub-10 femenina. Co cal, desde a Real Federación Galega de Fútbol, nos sentimos moi orgullosos de que Ferrol, neste caso, a través do seu clube representativo de fútbol sala masculino, como é o Parrulo, a través do Concello de Ferrol, unha vez máis, o fútbol sala, os eventos deportivos se den cita nesta cidade, co cal, eso demostra a boa saúde coa que ten o deporte, neste caso no Concello de Ferrol, e desde a Real Federación Galega de Fútbol sempre estaremos dispostos a ir a aqueles concellos, como é o caso do Concello de Ferrol, que sempre nos tenden a má para poder albergar calquer tipo de evento, non solamente de categorías de base, sino eventos internacionais, como foi fai moi pouco o partido internacional de España-Finlandia da Sub-19 femenina. Esperemos que sexa todo un éxito e, sobre todo, que o Parrulo desexarlle o mellor ao Parrulo para que poida estar na fase final dos campeonatos de España. Uns campeonatos de España que leva organizando fai máis de 15 tempadas a Real Federación Española de Fútbol, donde todos aqueles equipos da especialidade de fútbol sala das diferentes territoriais poden ter a posibilidade a final de tempada de conquerir o título de campeón de España, pero, sobre todo, unha convivencia que tamén se vai vivir aquí en Ferrol coa presencia de equipos da comunidade madrileña, da territorial de Andalucía, da territorial de Navarra, evidentemente da territorial de Extremadura. Co cal,
Esperamos desde a Real Federación Galega de Fútbol que sexa todo un éxito e desde aquí, unha vez máis, queremos felicitar ao Concello de Ferrol un pouco pola súa aposta polo deporte, por súa aposta polos eventos deportivos de calquera especialidade deportiva. Moitas gracias. Pues muchas gracias, Pablo. Cedemos ahora turno de palabra a Adrián González, responsable da base do Parrulo. Buenos días a todos. Lo primero, agradecer al Concello y a la Federación siempre la predisposición para ayudar al club en todo. Bueno, es un fin de semana importante para el club, para la escuela es un premio poder celebrar este evento en casa, poder disfrutarlo con toda la escuela que pueda participar y ver a sus compañeros que, por suerte y con mucho trabajo, pues consiguen clasificarse a un campeonato de España después de ser campeones gallegos y volver a poner a Parrulo en el mapa nacional, entre las mejores canteras. Y bueno, a nivel deportivo vamos a intentar llegar a la fase final. La primera intención del club siempre es disfrutar en la pista y luego, pues si los resultados se dan, seguir adelante y si llegamos a ser campeones de España, pues será un gran logro. Muchas gracias. Cedemos turno de palabra ao delegado. Bo día a todas e a todos. Bueno, en primeiro termo, reiterando un pouco as palabras do presidente Pablo Prieto, pois agradecerlle ao Concello de Ferrol, unha vez máis, pois nas últimas datas nos vemos moito, estamos moito aquí no Concello, pois realizando presentacións de diferentes eventos, e iso pois é unha mostra máis da aposta que ten o Concello polo deporte de xeito xeral, e pois neste caso de forma particular polo fútbol sala. Resulta unha honra para a Real Federación Galega de Fútbol, de forma particular para a Delegación de Ferrol, pois levar a cabo un campeonato de España na nosa cidade. A verdade é que, bueno, vamos a poñer non só ao Club Parrulo Ferrol, senón tamén a cidade de Ferrol no mapa nacional do fútbol sala. Como decía, pois é unha honra para a delegación poder celebrar este campeonato no pabillón da Malata. No que respecta e atañe ao clube, pois darlle tamén o agradecemento por haber solicitado a concesión da organización desta fase intermedia do Campeonato de España, desexarlle tamén pois moita sorte no campeonato, allá pois acaden a fase final, e trasladarlle a noraboa polo traballo que ven a facer na base, aproveitando tamén a ocasión pois no primeiro equipo, que tamén estou seguro de que van a lograr ese ansiado ascenso. Sen máis, agradecervos a todos a atención. Muchas gracias. Pois nada máis, pero para pechar, simplemente desexar a toda a organización que este fin de semana sexa un fin de semana de fútbol sala e, sobre todo, un fin de semana importante para a cidade de Ferrol. Esperemos que os resultados sexan os desexados para o Parrulo e para os seus equipos. Agradecer aquí a presencia dos representantes da Federación Galega de Fútbol, tanto a Pablo Prieto como a Abraham Yáñez, e simplemente decir que o Concello de Ferrol pois estará sempre disposto a colaborar con todos aqueles clubes da cidade, con todas aquelas federacións que queiran realizar eventos dentro das nosas posibilidades e dentro do noso calendario que temos de eventos deportivos. Por a miña banda nada máis, simplemente animar a toda a xente que este fin de semana cheguese ao Polideportivo da Malata a presenciar esta previa do campeonato. Seguramente moita xente en Ferrol que practica fútbol sala seguramente estará contenta de que Ferrol albergue pois un campeonato destas características e por eso, como sabemos, estes campeonatos teñen entrada gratuita, co cal a xente poderá asistir sin ningún problema. Nada máis e moitas gracias a todos. Algúna pregunta? Listos. Listos, pues moitas grazas.